A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, visitaba esta mañá por primeira vez o Pazo de Goiáns. Durante a visita destacou o potencial deste espazo singular e do bo facer co que se están a desenvolver as obras de rehabilitación, xa moi avanzadas. Comprobamos de primeira man a rehabilitación desta peza, que é unha peza nobre, que é un buque insignia, e que vai a converter a Boiro tamén no epicentro da recuperación e de unha segunda vida a espacios que nun momento determinado ata se puideron dar por perdidos, pero que a administración local tivo a ben proceder a mercalo e, polo tanto, poñelo en valor. A actuación foi posible grazas a unha axuda de algo máis dun millón de euros, procedentes do Fondo de Cooperación para Actuacións de Rehabilitación e Conservación do Patrimonio Construído en concellos de menos de 50.000 habitantes. Eu quixera indicar que dentro do ámbito local, entendemos como algo moi conveniente, non, este tipo de realización de convenios entre administracións, porque nos permite aos concellos pequenos afrontar obras que de outro xeito iba a ser moi difícil leválas adiante, non? Si ben se trata de un crédito sin xuros que os veciños de Boiro teñen que devolver e ao cual están facendo fronte de maneira normalizada, a cual rematamos no ano 25. Durante a visita, a conselleira fixo alusión precisamente a que a Xunta ven de sacar unha nova convocatoria destas axudas, cun orzamento de preto dos 4,5 millóns de euros, polo que os concellos interesados disporán ata o 1 de outubro para facer as súas solicitudes. E no día de hoxe, no DOGA, volve a sair publicado esta mesma línea con 4,4 millóns de euros que estarán a disposición de todos os concellos que queiran mercar, rehabilitar ou humanizar as zonas para use e disfrute dos seus veciños. Polo tanto, animamos a todos os concellos de Galicia a que sigan poñendo en valor as súas aldeas, as súas vilas, a súa arquitectura, os espacios que son dignos de contemplación, como é o caso do Pazo de Goiáns, que non é só a arquitectura en sí, sino tamén a contorna, non?